A posible reactivación do punto de vertido nas inmediacións de Sálvora xerou unha grande preocupación no seo do BNG, que rexeita por completo o depósito de áridos procedentes das dragaxes dos portos nesta zona de gran valor medioambiental. Ainda non se tomou a decisión, pero si o CEDEX, que é un órgano que depende de distintos ministerios, ven de determinar que entre as alternativas que estudiou parecelle que o punto de vertido de Sálvora, que foi pechado polo propio Estado, é dicir, foi non autorizado eses vertidos de lodos e de materiais de dragaxe, pois parecelle agora, 4 anos despois, que volve a ser o máis axeitado para seguir depositando lodos e para seguir depositando materiais de dragaxes. Estamos a falar dun punto de vertido en plena Ría de Arousa, ao sur da illa de Sálvora, que ocupa máis dun quilómetro cadrado. Xa no ano 2019 o Parlamento galego rexeitaba por unanimidade este emprazamento para o depósito dos lodos, posto que non existen informes de impacto ambiental nin estudos posteriores sobre os efectos da presenza destes materiais na ría. Ese non é o lugar adecuado. Estamos falando dunha zona de alto valor ambiental, dunha zona protexida que fai parte dun parque natural, dun parque nacional entre as illas de Sálvora e a illa de Ons, e que ademais, polo que sabemos, non hai nin houve nunca estudo de impacto ambiental, nin un estudo posterior de cal é o posible efecto de todos eses depósitos que se produciron nesa contorna da illa de Sálvora. Ademais do rexeitamento unánime do Pleno da Cámara Galega, o depósito tamén xerou dende sempre a oposición do sector do mar ante as posibles consecuencias sobre a produtividade da ría. Ribeira vive directamente do sector marítimo. Concretamente, hai máis de 19.000 postos de traballo directos a nivel na Ría de Arousa vinculados ao sector do mar e tamén outros 50.000 postos de traballo indirectos vinculados con este sector. E, por tanto, ese punto de vertedura dos residuos que se poden detraer dos portos, das rías ou dos ríos para Ribeira é preocupante. Ademais, estamos presenciando como hai unha diminución constante na produtividade das rías e, por tanto, entendemos dende Ribeira que non podemos seguir cargando a Ría de Arousa con máis puntos contaminantes. Dende o BNG levarán iniciativas tanto o Parlamento Galego como o Congreso dos Deputados solicitando a realización dos estudos pertinentes e a busca de puntos de vertido alternativos.